Cervantes acollerá o vindeiro 11 de maio a cuarta edición da Feira en defensa do gandeiro de montaña, na que se espera superar os 200 animais do ano anterior, procedentes de varios municipios da provincia e da veciña Asturias. Unha cita que reivindica o papel do gandeiro no desenvolvemento do rural. Unha labor moi importante, mantendo o rural vivo, mantendo a paisaxe maravillosa que temos nos Ancares e en Cervantes, co seu traballo e coa gandeiría extensiva. A Deputación achega 6.000 euros á Asociación Territorio Verde para a celebración da feira que se deixara de celebrar nos anos 80 e que foi recuperada por este colectivo. O rural é certo que, desgraciadamente, esmorece, pero ainda quedan algúns pequenos síntomas de que se cuidamos certas cuestións, como poden ser evidentemente os gandeiros, e cuidamos aquelas asociacións que están apegadas ao territorio, podemos ter aínda unha última oportunidade. A partir deste mércores, día 17 e ata o 5 de maio, as persoas interesadas poderán rexistrar os seus exemplares de vacún, equino, ovino e caprino. Para min, como alcalde, é unha gran satisfacción contar con esta Asociación Territorio Verde e todas as entidades que colaboran ca feira de montaña, de gandeiros de montaña, porque é algo poñer en valor, algo que se estaba perdendo na montaña, porque eu sempre penso, o día que non teñamos gandeiros, se vai a perder, son os que máis coidan o medio ambiente. A feira principiará ás 8 da mañá coa recepción do gando e a recollida de credenciais. O xurado iniciará as votacións ás 10 para proceder á entrega dos premios ás 13:30. O programa pensado para toda a familia inclúe unha poxa de novelas e actuacións musicais.